Porque no mundo ninguém é verdade. Punhei dia ao ir a buscar. Eu por ela fui perguntar. Deixaram todos a ir a buscar. Que de tolguice se foi a perder. E não podemos nada saber. Xa non anda na irmandade. Benvidos ás Músicas dos 20, unha viaxe pola Galiza musical onde coñeceremos os novos artistas e as novas músicas que traballan dende e polo país. Hoxe quedamos con un dúo, unha mestura do máis innovador, que mediante a unión da poesía e das bases electrónicas danlle unha nova sonoridade á música tradicional e incluso ás cantigas medievais. Hoxe estaremos con Laura e Pedro, ou que é o mesmo, con Laura Lamontagne e Pico Amperio. Hola. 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 ¿Qué tal, chicos? Muy bien, aquí estamos por vos. ¿Qué tal? Qué alegría. ¿Y antes? Muy bien. E não sabemos o ela agora este. Daí havemos maiores cuidados. E em Santiago sendo albergado. Bueno, moi boas, moitísimas Moi boas. grazas por invitarnos aquí á vosa casa, ao voso piso, moitísimas Benvidos. Muchas grazas. gracias. Estamos por aquí por Teo, pola zona de Hostilos, verdade? Exactamente. Isto é Teo, verdade? É Sí, este é o concello. Concello de Teo. Estamos moi pretiño, pero xa é Teo, sí. Bueno, a verdade que é unha zona, estábamos falando antes, moi familiar, verdade? Moi chula, cunhas vistas maravillosas e tedes un piso totalmente dedicado ao voso, super tuneado para o que é o voso rollo. Bueno, o primeiro que vos teño que decir é que isto de Laura Lamontagne e Pico Amperio, de que vai isto? Bueno, pues somos un dúo musical que realmente neste primeiro momento da súa vida está musicando poemas, está musicando cantigas da tradición lírica galaico-portuguesa, non? Das cancións, das cantigas de amigo, perdón. E neste primeiro momento da nosa vida, reitero isto porque seguramente cambiaremos, evolucionaremos, pero neste momento estamos moi entusiasmados con facer ese tipo de revisión de textos, digamos. E mezclamos eso con música contemporánea feita, pois, basicamente con ordenador, co Ableton Live e xogando con samplers, con sintetizadores, e é un pouco a mezcla que facemos da nosa música. Como foron os vosos inicios? Na música, sí. pues, a ver, todos empezamos como de rapaces, con moito amor ao rollo e con moitas ganas de aprender, non? E de descubrir e de disfrutar. Eu, en concreto, empecé pues, interesándome polo do hip hop, polo dos tocadiscos, o scratching, e pues, tuve a sorte de que aquí, xusto nos Estilos, pues, tiña un par de colegas que rapeaban, que empezaban a facer as súas letras, e todo xurdiu aí no meu trasteiro, que fixemos un punto de reunión aí, un localiño, onde pues, empezamos a facer as nosas primeiras maquetas e bueno, unha cousa te leva a outra. E nada, pues sempre estuve en así proxectos pues, de hip hop e tal, pero moi así, por amor ao rollo. Más rollo electrónico, sempre hacia música electrónica, Sí. me refiero nas bases, pode ser. Sí, bueno, con un toque un pouco así noventero, dos samples e do tal, pero sí, como que a forma na que eu aprendín a facer música e tal, en base pues, a grabación ou o que faz na ordenata e tal. E ti? Pois eu comecei tamén de rapaza, basicamente cantando na miña casa, algo que me gustaba facer. Si que fun de cativa a tomar clases de piano e un poquinho sei. Entón, tirando por aí, de forma autodidacta, pois sacaba eu as miñas cancións ou tocaba eu as versións que me gustaban. Basicamente, era moito Janis Joplin, era moito The Doors, este tipo de etapa adolescente onde descubres os 60, no? E flipas. É un punto que me define a mí moito, é a influencia de Avril Lavigne na miña persona ou na miña forma de loitar por o que me gusta e loitar por este soño, digamos. Bueno, empecé a atreverme a subir aos escenarios gracias aos recitais que había aquí en Compostela,
que estudiei aquí, e bueno, había aí un hueco para subirse Os escenarios. aos escenarios e eu era a miña, eu iba sempre que podía. Neste proxecto, que iniciouse sobre o 2019, un poquinho antes da pandemia, claro, vamos a falar da pandemia. Que supuxo para vos o empezar, por así decirlo, a facer, pois eso, os vosos temas? Que foi? Nos pillou así moi no meollo e nun momento no que o proxecto pois estaba descubrindo, que a xente nos estaba pois apoiando moito. Entón penso que foi un batacazo no sentido de que estábamos nun momento de crecemento e como que todo de repente pois encheu dunha incógnita de que iba a pasar, como se iba a volver. Pero, bueno, fomos moi afortunados en que, en certo sentido, as pouquiñas cousiñas que se empezaron a facer, pois en algunhas contaron con nós e iso tamén nos deu a entender que había un pouquiño de esperanza hacia o futuro. Tamén foi un momento no que traballamos bastante na casa e, bueno, tuvimos que adaptarnos. Que estivemos facendo moitas cancións novas, bastante... Bueno, por probar ou por facer, simplemente porque che pedía o corpo. Un descubrimento, entonces, tamén musical. Exacto, e sí que a parte positiva, digamos, dese momento de parón, pois foi eso, non? De sacar, digamos, a creatividade a andar, pero, obviamente, afecta, non? E afecta a todo o sector, e iso era o que nos preocupaba, obviamente, a todos, desta parte, da parte das cámaras, das persoas que traballades do outro lado, porque non veíamos o momento onde se podía isto poñer a andar outra vez. A vosa música, o que comentabas ao principio, combina cantigas tradicionais e musicades tamén a poetas. E como definiríades vos o proceso de creación dun tema? A ver, os procesos os que nos levaron a pues, ter estas cancións, o noso repertorio, a verdad que foron moi distintas, porque hai unha parte deste proxecto, o sea, unha parte de repertorio que xa é xuntos, desde que nos coñecemos e empezamos a traballar, e hai outra parte que é unha actualización do que xa Laura tiña indagado, do que xa Laura, en certo modo, pois estaba tocando, non? Algúns elementos, pois, veñen de aí. Entón, pois, hai un pouco distintas vertientes, o que sí solemos poñer en común, falando un pouco dos temas novos, non? Ou do que xa fixemos xuntos, pois... non sei, solemos empezar de ideas musicais ou de unha referencia... O proceso, digamos, que é confiar nas máquinas totalmente. E dicir, vou poñer aí todo o que se me está pasando pola cabeza, que son bastantes cousas á vez. Entón, vamos a ver, pista por pista, como vai, digamos, fervendo aí na cabeza, e vamos desglosando o que podería sonar. E gracias a, digamos, ter o ordenador e ter esta posibilidade infinita, non, de gravar todo o que queiras, de darlle a volta, de facer, de borrar, realmente é un campo amplio, que hai que saber frenar tamén. Pero, bueno, estamos... como moi a gusto traballando así, porque... Experimentamos moito, nos dá para... Para despois elixir de todas as cousas que facemos, ir seleccionando o mellor ou o que máis raro sona, pois para ter aí. Empezamos pola letra, a veces empezas por unha nota, a veces empezas por un scratch, ou por unha grabación do móvil que tes... dunha risa dun amigo que posa ao revés. A inspiración chega no momento menos pensado, sí, sempre te pilla un pouco así en... Claro, collendo o bus na calle. O do móvil é moi recurrente, a verdad que estas ferramentas de agora son a leche. Eu onte, de feito, estaba tendendo a roupa, joder, e me estaba vendo a mí mismo cantando e dije, espera, trae o móvil, porque outro día me vai a cundir esto para tal, sí. Logo constantemente estabas aí repasando. Bueno, nada, historias. Bueno, vamos xa a decirvos, a parte de músicos, a que vos adicades vos na vida? E, sobre todo, que estudastes? E se vos gustaría dedicarvos ao que estudastes ou non? Ou non, bueno... Eu, no meu caso, sí que me enfoquei bastante no que sempre me molou, porque sempre fui un pouco tozudo e bastante mal estudiante, pero o que me gusta sí que lle poño moito amor. Entonces, eu estudiei as telecomunicacións, un FP e o son, bueno, creo que e eso do que me rodeo, de facer inventos, de andar todo o día coas maquiniñas e de facer música, que todo un pouco complemento, non sei, un pouco a miña forma, pero, pois, eu... non sei, super orgulloso de estar vivindo isto porque realmente me mola, é o que me hubiese gustado facer. Claro, e realmente eu vexo a Pedro como unha persoa que realmente se está aplicando o que estudou na práctica, vale? No outro proxecto, porque ao mellor non instala sistemas, eu que sei que, pero está facendo algo do que estudiou e está levando a cabo todos os coñecementos e está investigando para crecer máis. Pola miña parte, creo que hai un puntiño que tamén podo presumir de que
pasa eso porque eu estudiei filoloxía inglesa. Bueno, tamén, Ten a que ver. ver. E realmente a literatura, pois, para min empezou aí, non? Na carreira, eu empecé a amar a literatura e a sacar dai bastante información para as miñas historias e creo que tamén o estou aplicando e Creo que bastante, sí. Non estou, claro. E vexo moi difícil que, aínda que cambiemos un pouco de perspectiva de música e tal, abandonar a literatura e os poetas, non creo que pase. Non pode. Non sei, creo que non, vexo que non... Só non levar sei. dentro. Non sei, e bueno, estas cousas, claro. Bueno, sempre están. pois vamos a ir a dar unha voltiña porque creo que está abrindo un pouquiño así o sol Sí, e vamos xa. a aproveitar, que Quitamos a vos mañá, parece? Sí? Maravilloso. Sí, estupendo. Moi ben. Vai, vai pola Costa Bella, entre prantos, entre queixas. Vai pola Costa Bella, entre prantos, entre queixas. Vai bailando ovelliña e o seu válido laio. Vai bailando contristada para zunguir seu rebaño. Xa estamos aquí, un pouco refuxiados, pero con moi boa luz, porque fai bo sol. Estamos na Praza de Teo, bueno, na Praza dos Tilos, tamén aquí se fai o mercado, un poquinho máis abaixo estábamos falando que hai un sitio que punto de recuperación de un banco de electrónica de Teo. Bueno, falando aquí un pouquiño, pois, quero vos preguntar, ti és de aquí, pero ela é de Lugo. Como credes que vos influeu o voso arredor en como sodes musicalmente falando? A ver, é unha pregunta sofisticada. Pero penso que, pois en concreto, este barrio ten algo... transmite unha paz ou unha tranquilidade e é un sitio como que está moi influído pola xente nova e pola conexión con Santiago. E entón, culturalmente, pois é un sitio que sempre tuvo un algo. Pois moitas actividades, peña pois involucrada en proxectos musicais ou artísticos, e en certo modo pois a contorna e a beleza pois de ter o parque así no centro, rodeando un pouco todo, e o monte e tal, pois penso que lle dá un halo de, non sei, do noso espírito, de xuventude, de búsqueda, non sei. E ti, sendo de Lugo, como che influeu Lugo en ti? Pois, eu creo que esa forza telúrica que tira así para baixo que hai en Lugo sí que me influiu. Eu son un pouco, digamos, como expresalo, un pouco tirada para dentro, un pouquiño así. E creo que sí Como que... retraída? Un pouquiño. Quizáis na miña andanza musical foi bastante, entre comillas, solitaria, ainda que tiven os meus grupos e tal, pero sempre había algo aí que me chamaba directamente a min, estaba facendo sola, sempre había ese algo. E eu creo que eso ten que ver con como eu viví a miña adolescencia en Lugo e como eu pois desarrollei aí simplemente a miña forma de ser. E sí que ten que ver, porque Lugo é unha cidade que, bueno, que arropa é un novo sentido e a veces non mal sentido. Tamén retraída un pouco. Tamén retrae e bótate así. E a verdad, parte gris. esa parte gris, e esa está en mí, pero bueno, está ben. Son de aí, que vou facer? Como valorades a situación actual da música galega? Ai, pois, eu penso que está nun momento bon. Penso que nun momento onde a xente está collendo orgullo. Penso, non sei, esa é a miña humilde opinión. O que queremos saber, Xa, polo menos o que quero saber é a túa opinión. Eu o sinto así, tamén porque eu estou vivindo así, pero eu vexo que se está dando valor, que se está vendo a riqueza, que o estamos vivindo os propios galegos con orgullo, que desde fora se lle está dando un pouco de forza, de valor, de creer tamén no que hai aquí, e en xeral as músicas populares das distintas rexións da península de España, e en concreto pois a música galega sí que eu diría que está nun bon momento de apertura de miras. E ten moita proxección futura e exterior, a verdade que eso se está notando. E o que decía antes Pedro, que a xente está sentindo un pouco máis un orgullo de mostrar o que hai aquí,
ou si se dan conta, despois de ao mellor camiñar hacia adiante, hacia un obxectivo, eu que sei, exterior, como todos fixemos, alo menos na música tes sempre referentes de fora, de fora, e chega a unha certa idade en que si empezas a ter referentes de aquí, ao mellor porque ti buscaches ou outros amigos te van enchendo desa información. E a verdade é que a min tamén me pasou que, bueno, vas cara a un obxectivo, pero hai un momento en que paras, miras para atrás e dices, aquí atrás hai moito material, hai moito talento, hai moitísimas referencias e non hai que deslocalizar eso. Que pode facer falla para competir en igualdade co resto de música que se fai no panorama estatal español? Bueno, podíamos pedir, así por pedir, pois eu que sei, formación, ou que haxa aquí digamos, un soporte para formar a xente que ao mellor non ten, eu que sei, ganas de seguir como o camiño tradicional do conservatorio, estas cousas, que haya outro tipo de escolas, como ben se fixo coa Escola Audiovisual, que creo que está en Vigo, en Pontevedra, nestas áreas. E a carreira que de feito estudaches tú, que é bastante recente, non está aí dende fai moitísimo, e ese tipo de cousas axudan a crear unha canteira moi importante para poder proxectar isto hacia fora. Si non estamos sempre basándonos en ser super autodidactas todos neste terreno do que é a industria musical ou do que é o audiovisual incluso. E eu creo que sería un punto que empuxaría despois moitísimo talento e moitísima moita proxección, claro. E ti que pensas? Bueno, eu penso que nese sentido tamén hai moitísimo feito tamén, porque hai, joder, un tecido moi grande de asociacións, cada día máis, o sea, sí que é certo que hai que seguir nesa liña, de que existan pois espazos, agrupacións, xente incluso que por diversión pois se acerque pois a música máis de sempre, ou a combinalo co que lle mola, pero traendo pois tamén o pouso que hai aquí. Penso que unha das cousas que podrían axudar ou seguir na liña de abrir a música galega hacia como se mostran outras, pois é seguir facendo fincapé no valor que ten, no que temos que estar orgullosos tamén, de que cada sitio ten riqueza sempre, o sea, que non hai comparativa, senón é que todo sumar e que a todos os niveles hai que seguir nesa. O sea, que hai que ter máis orgullo galego. Sí, a mazo. Moi ben, si me gusta. Perder a vergoña do noso, completamente. Vos credes que se pode vivir da música? Está difícil. Sobrevivir. Pero bueno, digamos, si se encontra o camiño para levar eso a cabo, sí se pode. E hai moita xente nova traballando nesta industria de maneiras moi diversas, porque ao mellor sí que vemos unha perspectiva nada máis de ou traballar da música sendo músico, pero ao mellor podes traballar da música sendo técnica, ou sendo creadora de vídeos, ou sendo, eu que sei, sí, que a música é moito máis grande que claro, bueno, non podcast non, pero quero dicir que hai bastantes ramas onde un pode encontrar o seu sitio. E creo que esa é unha cousa moi positiva, que despois ao mellor sí que te fai chegar ao obxectivo que ti queres, eu que sei. Cal é o futuro inmediato de Laura e Pedro? Como vos gustaría chegar a ser como Laura, La Montaña e Pico Amperio, e como credes que pode chegar a ser este proxecto? Buah, pois que nos gustaría quedar aí por moito tempo, que isto siga vivo, esta chama. Non necesitamos grandes escenarios, nin grandes... Simplemente seguir disfrutando desto, sentir ese cariño que nos dá a xente que é, pois, non sei, moi especial e sentir que o que facemos ten un sentido para nós e que os demás o vexan tamén, pois, non sei, seguir neso, pois, para min sería importante e bueno, seguir establecendo que o proxecto pois teña un poso bon, que haxa discos, que saquemos adiante cousas bonitas e outras aventuras como de Xela e colaboracións e cousas que vayan ir chegando, eso é o que máis nos apetece, creo. Sí, a verdade é que a creación é o que sempre máis apetece e o de establecerse oficialmente como grupo, pois deberíamos facelo xa. Sí, hai que poñerse as pilas un poquinho. Porque realmente a nosa historia é particular e pensade que nacemos en directo no 2019 en que mes era? Era xullo, un destes dous. E
E realmente para nós ese medio ano de vida primeiro, tal, era como unha proba tamén, nos acabamos de coñecer personalmente, era como, bueno, non sabemos se isto realmente vai funcionar ou non, é unha aventura. Tamén para nós foi así. Claro, e realmente Inesperado. foi un camiño de... empeza a rular, e rula ata agora mismo. Entón vamos a parar e vamos a establecer todas esas cousas nunha edición e nunha cousa que se poida levar a xente a casa. Nada, chicos, moitas grazas aos dous. A Grazas verdade a que é un placer coñecervos, inmenso. que me faledes tamén dos vosos soños, de como comezastes e a onde queredes chegar. E nada, Moitas estamos gracias. aí. Ahora sabemos que ides a tocar aí un pouquiño, así que me vou a poñer aí para escoitarvos, vale? Genial. Veña, Vamos ata a- loguiño, chao. Chao. Señora, señora do amor, señora do amor, oh minha linda raiana, virei costas, virei costas à castela, virei costas à castela. Não quero ser castelhana, senhora, senhora. Senhora do mortal, é a vossa capela cheira, cheira a cravo, cheira a cravo, cheira a roça, cheira a cravo, cheira a raça. Cheira a flor da laranjeira, senhora, senhora, e pro ano olhar que me morreu, que me morreu, que me morreu, e é um vestido de preto, e é um vestido de preto. Senhora do mortal, minha tão linda rainha, virei costas a castelo.